A 14ª edición da Volta a Ons terá como saída a Pobra do Caramiñal. O evento deportivo disputarase este sábado a partir das 11:30 da mañá, cunha navegación de 35 millas. O Club Náutico Arousa Norte, a Pobra do Caramiñal, co patrocinio das firmas pobrenses Atlantic Dental e Clínica Gonzalo López e coa colaboración de Muport darán un ano máis a saída a un clásico da vela pesada galega, a mítica Volta a Ons. Sairá da Baía do Caramiñal o sábado ás 11:30 cunha frota disposta para gozar de 35 millas de navegación polo corazón da ría de Arousa e circunnavegación das illas de Ons e Onza. Das 4 xornadas que consta a Copa Galicia de Cruceiros, esta será a terceira, despois das disputas da regata Almirante Rodríguez e o Gran Trofeo Faro de Currubedo. O líder provisional é o Club Náutico de Portosín, pero segundo apuntan dende o Club Arousa Norte, clubs con embarcacións moi potentes apertan desde a segunda liña e non se desbota que os líderes perdan esa condición despois dunha regata na que participarán embarcacións de varias entidades involucradas na disputa. Entre os inscritos e favoritos ao triunfo final destacan embarcacións cun amplo palmarés ás súas costas e varias destas son do club anfitrión. Destacan a grella de saída os vencedores da recente regata Frinsa, o Vigués Bon terceiro, de Víctor Carrión que levou o triunfo na clase regata, o pobrense José Manuel Pombar que tentará encher de puntos a mochila ao Club Náutico Arousa Norte para a disputa de Copa Galicia, que foi vencedor na clase cruceiro regata, o Orlando, que venceu na clase cruceiro e representa o Royal Yachts Club. Salientan tamén entre os inscritos o ribeirense Moucho, o Chispetren do club organizador, que despois dunha boa tempada de inverno está agora en pleno cambio de configuración de velame, o Ciralla de Ramón Barreiro, que volve ás regatas despois dun inverno no que non participou asiduamente nas probas da ría.